agasallo para ti. Que? Un libro de insectos. Mira, na primeira folla pois o teu nome. Pois sí. E imos vendo de un en un. Mira, ese é un vagalume. O que pasa é que ten as ás un pouquiño pechadas. Incluso parece máis ben unha cascuda. Pola noite alumea. Iso que é? Unha xoaniña. Unha xoaniña que vai polos dedos e ao chegar á cima empeza a voar. E iso? Unha eiruga. Que come follas a fartar. Unha cadela lavada. E ten cuidado coas orelliñas, que se mete dentro... Un escarabello. Que nos acaban coas patacas. Unha volvoreta. Unha volvoreta, e xa sabes que as hai de 1000 cores. Un saltón. Un saltón, moi ben. Unha vespa. Cuidado con elas, que se pican empezas a hinchar como un globo. E moito máis aínda... Co alacrán. Co alacrán. Sabes o que se di? Que? Se te pica un alacrán, busca camisa po chan. Sabes o que quere dicir iso? Non. Que podes morrer.